Os árbitros serán os protagonistas do Torneo Nacional de Fútbol 7 que se celebra o 29 e 30 de decembro en Lugo. Un encontro que xa vai pola 11ª edición e que é un referente a nivel nacional. De feito, os compañeros todos os anos que veñen de fora nos preguntan polo torneo, están deixando que cheguen as fechas estas para poder vir a Lugo disfrutar da ciudad, do torneo e de toda a súa xente en general. Unha xornada na que árbitros procedentes de moitas comunidades nos van a visitar, terán a oportunidade de intercambiar coñecementos e experiencias, que sempre é positivo, e vai a ser unha satisfacción pois acoller en Lugo pois todos estes visitantes que nos veñan a disfrutar da nosa cidade. Deputación e Concello de Lugo colaboran neste campeonato deportivo que se disputará no campo municipal do Polvorín o sábado, desde as 9 da mañá, en que comeza a fase previa, ata a final, ás 21 horas. Destacamos a presencia de árbitros nesta edición de Canarias, de Palencia, Valladolid, León, toda Galicia, e como novedad desta edición, ou así o máis chamativo, vai ser que vai haber un equipo de periodistas daqui de Lugo. O encontro tamén se quere romper unha lanza a favor do estamento de árbitros. Sen él, non sería posible a práctica deste deporte. A figura do árbitro, eu creo que non suficientemente valorada, é absolutamente fundamental para o desarrollo deste deporte. Todos os amantes do fútbol están convidados a chegarse ao Polvorín para disfrutar do encontro. Ver un pouco partidos de fútbol nun ambiente un pouco máis atípico, o normal, charlar un pouco ali con xente do fútbol profesional, de categorías regionales, de todo, estarán por ali, polo Polvorín. De feito, o bo ambiente está garantido, se aínda que os gañadores se levarán de recordo estes trofeos no torneo prima, a parte lúdica sobre a competitiva.